A directora xeral de Patrimonio Natural mantivo un encontro co alcalde de Ribeira e os axentes económicos e sociais implicados para avanzar os contidos do futuro Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque Nacional das Illas Atlánticas. O obxectivo principal deste documento é garantir a conservación do patrimonio natural e da biodiversidade de xeito compatible coa actividade pesqueira artesanal. Grandes retos, un dos grandes retos era efectivamente facer compatible a pesca e o marisqueo con este Parque Nacional. Creo que eso, na reunión que tuvemos o martes pasado, que hoxe volverei a explicar, está perfectamente garantido. Nos entendemos que é moi posible, ademais é moi bon, ademais, unha explotación racional do recurso e ser ao mesmo tempo compatible coa preservación dos valores naturais. A principal novidade desta proposta é o establecemento dunha nova zonificación tridimensional, diferenciando determinados usos que se poden realizar na superficie, pero non nos fondos, que permanecen completamente preservados. E que se establece unha nova zonificación, a primeira vez que se establece nun parque nacional, que a zonificación tridimensional, é dicir, que hai determinados usos que se poden facer na superficie, como por exemplo pescar a unhas determinadas profundidades e por exemplo o fondo marino, por exemplo os fondos de mer, estarían absolutamente preservados. Por outra banda, Medio Ambiente habilitará axudas para que as institucións públicas e privadas desenvolvan actividades económicas que xeren tecido empresarial, baseadas principalmente no turismo sostible. Esta compatibilización desa preservación dos valores coa afluencia ou entrada nas illas, é certo que a illa de Sálvora lle toca moito menos neste caso, pero sí, todos lembramos os problemas acontecidos este verán no acceso ás illas Cíes e a súa desviación, en algún caso, a illa de Ons. Polo tanto, xa anunciamos o establecemento do cupo da illa de Ons en unha carga máxima diaria, esa é a proposta da Xunta, de 1.800 persoas. Unha vez aprobado o documento, estará vixente durante os próximos 10 anos.